Cáritas Vilagarcía volve a organizar unha nova edición de Caritarte, unha exposición na que diferentes artistas doan as súas obras co obxectivo de colaborar coa ANG. Esta 14ª edición estará composta por obras das anteriores mostras. Tiñamos moitas obras que os artistas non recollían, ainda que tiñan un plazo de recollida, pero bueno, non o recollían, e nos parecía que facer unha edición dedicada a estas obras nos parecía de xustiza. O obxectivo é recaudar fondos para axudar aos máis necesitados. A ideia foi para tentar recaudar, não, e dar movimento a essas obras com respeito aos artistas, não, que as deixaram e que então havia que ter essa atenção, não? Para ajudar os mais pobres e necessitados, como sabemos, como o comedor de Cáritas, roupeiro, etc. Não? A inauguración terá lugar o 5 de decembro na Sala Rivas Briones e contará coa actuación de Dani Barreiro. En total exporánse máis de 70 obras de 60 artistas. São mais de 60 artistas que participarão e sobre 70 obras, não? Ou um pouquinho mais. Assim falamos, non? Mais de 60 artistas sobre 70 obras. Ao ser unha recompilación dos anos anteriores, na mostra tópanse cadros, fotografías e esculturas. Ademais, todas as obras venderánse a metade de prezo, un motivo máis para incentivar a veciñanza para que colabore con Cáritas. Cariarte 2019 rematará o 27 de decembro.